Desde el Colegio de Farmacéuticos esta colaboración se ve como una obligación. A AFAOR les ayudará a salvar obstáculos. Unha parte da saúde é a implicación social, e que a veces non haxa un fármaco, que tampouco hai maravillas hoxe de fármacos en este tipo de enfermedades como en moitas outras, se consideramos que o apoio social, o apoio psicológico, o apoio do farmacéutico, que non esquezamos que o profesional máis cercano á población e o máis accesible, pois sí que é importante todo este tipo de colaboracións. No familiar, no medio rural, no entorno rural, ten moitas dificultades de comunicación, de soedade, e ten unha necesidade perentoria de alivio. Eso podemos ofrecer a través da AFAOR, pero é moi difícil, para a AFAOR era moi difícil chegar a todos. A través das oficinas de farmacia, estos pódense poñer en contacto cos farmacéuticos e os farmacéuticos van a derivalos a asociación. Esta campaña se complementa con una fase formativa dirigida a los propios farmacéuticos. Nós sabemos que eles están moi concienciados, que conocen perfectamente o que os medicamentos que podan tomar, que saben que desde un principio están con enfermo e que van vendo como deteriora e que saben o que pode ter ou que non pode ter e que pode ser un Alzheimer ou non, xa cecais antes de que estexa diagnosticado. Entonces aí tamén podemos influir un pouco no sentido de que cando vexan algunha sintomatoloxía desa, que sexan os que ao propio familiar lle digan que o médico vaya por ese camiño.